Ola a todos e a todas. O meu nome é Aaron Lamas Cibeira e son un alumno de terceiro ESO B do IES Laxeiro e hoxe vouvos a falar sobre o libro O Castañeiro de Abril. Este está narrado por Buto, o zapateiro, que conta a historia do seu amigo Baltasar, un rapaz de 11 anos, cego de nacemento e orfo de nai, que vive coas súas tías Olegaria e Berenguela, dúas xemelgas moi antipáticas. Acompañado do seu can Barriga Branca, Baltasar vende na praza dos Zoqueiros bailarinas e soldadiños de madeira, labrados coa súa navalla, para poder conseguir diñeiro e xuntarse co seu pai. Dende que aparece o Castañeiro de Abril na praza, a vida de Baltasar e a da xente do seu barrio dá un xiro inesperado e comezan a suceder un montón de acontecementos estranos. Esta é unha historia de superación e de reivindicación das cousas miúdas, que son a orixe das nosas principais molestias e desgustos e das nosas maiores satisfaccións. Paga moita pena ler este libro, xa que te emocionará e pode chegar a cambiar a túa forma de pensar. Ata aquí a miña recomendación. Espero que vos gustase e que agora intentedes ler este libro e disfrutedes del. E moitas grazas por escoitarme.